Bos días. Comenzamos o pleno ordinario do 27 de xaneiro de 2025. Antes de nada, disculpar ao compañeiro Marcos Risasola, que se conta fora da Península Ibérica, polo tanto non pode asistir ao pleno. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 20 de xaneiro de 2025. Vamos á votación. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é o expediente 15/2025, aprobación convenio GES 2025-2027. Señor secretario. A Comisión de Asuntos Xerais, celebrado o 21 de xaneiro de 2025, respecto a este punto, ditaminou favorablemente, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes grupos, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar a adhesión do Concello de Sanxenxo como entidade local con servicios municipales propios que completa a rede de emerxencias do convenio e nas partes que lle afectan como tal, ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAMBE e as Diputacións Provinciais, as 4 galegas, en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias municipais no período 2025-27, asumindo as obrigas e compromisos do referido convenio que lle afecten a súa condición de entidade local con servizos municipales propios e con plena subscrición a estas. E segundo, facultar ao señor alcalde, don Telmo Martín González, para a asinatura de cantos documentos fosen necesarios para executar este acordo. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, o convenio, como xa saben, xa entre a Xunta de Galicia, Deputacións e a FEGAMBE habían suscrito convenios anteriormente, os que había habido adhesión por parte do Concello de Sanxenxo. Este convenio supón unha aportación tanto por parte da Xunta de Galicia como por parte da Diputación para este servicio de 296.000 euros entre os dous organismos. Saben que 24.000 euros son aportados polo Concello de Sanxenxo. En canto que son as funcións que deben exercer e as obrigas do Concello, veñen relatadas no propio convenio, na disposición cuarta, son as mismas que viñan aportadas nos convenios suscritos anteriormente. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, a ver, eu estive revisando esta documentación e chamoume moito de atención do informe xurídico un informe do xefe do Servicio Local do ano pasado que falaba, efectivamente, deste incremento que pasou dende o 2024 e anos anteriores, que era de 150.000 euros, que é o que se aportaba por este convenio GES ao servicio de aquí de Sanxenxo, pasaba a 320.000, é dicir, incrementábanse máis da metade. E remataba o xefe do Servicio de Emerxencias, remataba dicindo, en definitiva, este convenio ven a potenciar o funcionamento do servicio aportando un incremento de máis do 50% do financiamento respecto dos convenios anteriores asinados para o mesmo obxecto. Ben, eu non podo facer outra cousa que preguntarme como pode ser que este incremento do máis dun 50% que ven, como ben di o xefe de servicio, a potenciar o funcionamento do servicio, non se traduza nunha potenciación do funcionamento do servicio. Como pode ser que houbera máis días sen servizo neste 2024 que nos anos anteriores? Como pode ser que non se hayan aumentado equipos nin persoal? Como pode ser que o servicio de emerxencias sexa o único servicio municipal que non se reforza durante o verán? De feito, inda é máis feble que durante o inverno, porque co convenio que hai co medio rural traen a unha persona máis, pero o que facedes é empregar esa persoa de medio rural para completar o equipo de 3 persoas, e esa persoa, se hai un aviso de incendio forestal, ten que marchar, cousa que
durante o inverno non acontece así, os 3 operarios que están no seu turno pois están para atender as emerxencias de Sanxenxo. Bueno, hai que dicirlle os veciños e as veciñas que este convenio obriga, é un acordo no que Sanxenxo e o seu grupo de emerxencias atenderá emerxencias dos concellos de Ogrove, Meaño, Poio e Sanxenxo, concellos que ven multiplicada a súa poboación durante o verán e que, como dixen antes, non se reforzan no verán. E, bueno, eu quero, aquí no convenio, como decía antes a señora Deza, están aquí as obrigacións, as obrigas, os deberes aos que se compromete o concello que sexa sede deste GES, non? E hai dous que din deberán atender de forma permanente as chamadas de emerxencia de xeito que a non resposta ás chamadas de emerxencia de forma continuada dará lugar por parte dos concellos sede a non percepción da axuda salvo causa xustificada e previa audiencia ao concello implicado. E deberá cumplir coa normativa vixente de prevención de riscos laborais para a realización dos traballos aos que se refire o presente convenio, asumindo as responsabilidades derivadas do cumprimento desta cláusula. E ben, constanos que hubo moitos días este ano, no pasado ano, 2024, no que o Servicio de Emerxencias non atendeu as emerxencias. De feito, cando empezaban a guardia con un solo operario, o primeiro que facían era chamar a 112 dicindo estamos aquí, pero non podemos atender emerxencias porque solo estou eu, solo está unha persona. E isto xuntouse con algún día que por orden ou directa ou indirecta do señor alcalde do xefe de servizo deronlles de palabra a orden de non atender emerxencias, de non atendelas. E isto, como repito, despois de un 50% de incremento no financiamento, de pasar de 155.000 a 320.000 euros recibidos por este acordo, por este convenio. Entón, non me explico como pode ser que recibamos 320.000 euros, non 155.000, e que haya moitos máis días nos que non se están cubrindo baixas, non se están cubrindo vacacións. Despois está o tema deste último día 31 de decembro de 2024, cando foi a tirada de fuegos, que, xa o 24 xa se decidira por parte da alcaldía pechar o servizo para non ter que pagar un extra neses 2 días que o convenio marca como non laborables, e pechouse o servicio tanto o día 24 como o día 31, e para o acto este de pirotecnia non se pode realizar sen un dispositivo de emerxencias, e tivose que contratar a un servicio privado para dar esta cobertura de emerxencias, e no plan de emerxencia desta empresa privada indican que os medios materiais serán un camión motobomba de 3.500 litros de extinción de incendios, un vehículo 4x4 de 500 litros, e as funcións indican cales son as funcións do GES de Sanxenxo. Actuará en extinción de conatos de incendio que pudieran producirse en la zona e alrededores, se mantendrá en alerta en las zonas de disparo e de influencia, é dicir, contan co servicio neste plan de emerxencia desta empresa privada que se contratou por parte do Concello para dar e atender as emerxencias, para dar cobertura e atender as emerxencias desta actuación pirotécnica. Contase con que, de feito, así figuran nos mapas onde se teñen que situar os operativos e as persoas do GES de Sanxenxo, cando o GES de Sanxenxo estaba pechado. Estaba pechado. A mí gustaríame que me deran vostedes unha xustificación de por que se contrata a unha empresa privada para dar un servicio que xa temos no Concello. Por que se pecha o servizo, se manda aos operarios a casa e se contrata a unha empresa privada para dar ese servicio. Porque iso ten toda a pinta de corrupción. Toda a pinta. Non sei se hai algunha justificación. É que darlle cartos a unha empresa privada para un servicio, dígame vostede que parece. Dígame vostede que parece. Nós, por suposto, imos a votar a favor deste acordo, é un acordo moi favorable, pero gustaríanos que este incremento nos cartos recibidos se trasladaran efectivamente, como di o xefe de servicio, a potenciar o funcionamento do servicio, con material e con equipos humanos, e que se cubran as baixas, e que non se maltrate os traballadores. Grazas, eso todo. Gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bos días a todos e a todas. Bueno, o Grupo Municipal do Socialista considera que este convenio é beneficioso para o Concello, posto que pasamos unha subvención anual
moi importante. O presuposto pasa de 150 e tantos mil euros a 320.000, o sea, é máis do doble. E, sobre todo, que para o Concello lle costa solamente un 7,5%, o cual, neste caso, representa 24.000 euros. Eso, lógicamente, vai a favor das arcas do Concello e, en consecuencia, dos veciños, dos petros dos veciños. Ahora ben, esperemos que este incremento sirva para mellorar as condicións laborales, de medios e de persoal do Servicio de Emerxencias. Que se cubran baixas temporales, porque vemos que é un incremento moi notable do presuposto e creo que se pode atender todo isto para que o servicio non este pechado e non pase como pasou lamentablemente estas últimas datas de Nadal e fin de ano, que o servicio que estuvo pechado. Nos quixéramos saber tamén cal foi o custo desta empresa de seguridade que hubo que contratar para poder botar os fogos e saber o que o costaba pagarlle ese extra de non laborable aos traballadores do GES. Pois consideramos que sempre sería máis económico pagar aos traballadores que, a máis, saben cales son as funcións e non contratar unha empresa exterior que seguro que nos costou máis. E, por encima, se os nosos informes non son erróneos, que pode ser, pero vostedes o dirán, esta empresa non cumpleu co protocolo, co plan de seguridade trazado, que vostede firmou. Porque, entre outras, no apartado C de recursos humanos e materias en zona de fogos e lanzamento, dice, nos servicios técnicos del organizador, un camión motobomba de 3.500 litros de capacidad con 2 efectivos. Un vehículo ligero 4x4 de primera intervención de 500 litros de capacidad con un efectivo. 4 vehículos de policía, 4 efectivos de policía local y una lancha con un patrón. Bueno, según o que vimos e os nosos informes que temos, ali, efectivamente, chegou un coche con 2 personas se conectaron as mangueiras ás tomas de agua do porto, pero ali non había un camión bomba, nin había este coche lixeiro de intervención rápida. Indudablemente, si estaban as ambulancias, a policía local e todo eso, o que non podemos decir se estaba ou non a lancha, porque, lógicamente, estaba no mar e de noite, eso non, vostedes dirán se estaba ou non estaba. Despois, indudablemente, supoño que estaban os responsables de lanzamento, o vigilante de explosivos, todo eso, supoño que eso estaba, pero, se isto é verdad, xa incumplimos o protocolo, o convenio que se... Perdón, o convenio non, o plan de seguridade de tirada de fogos que vostede firmou. Isto, por un lado, tamén nos fai moita gracia que no directorio de teléfonos que se poña o de GES ou de emerxencias de Sanxenxo cando está pechado. O sea, non ten. E, ademais, tiñan que os GES facer a súa labor que aquí o pon no plan de seguridade. Entonces, insisto, consideramos nós que sería moito máis económico pagarlle aos traballadores que fixeran a súa labor, que xa o tiñamos nós, e non contratar unha empresa de seguridade privada para poder lanzar os fogos. Bueno, de verdad, eu creo que, espero que este incremento moi sustancial de presuposto que vamos a ter anualmente sirva para mellorar o servicio, as condicións de materiales e, sobre todo, tamén de persoal para que poidamos ter as 24 horas do día, os 365 días o ano, o servicio. Nada máis por ahora. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza.
Bueno, en primeiro lugar, decir que, como ben saben vostedes, en municipios de menos de 20.000 habitantes non existe a obriga de ter un servicio de emerxencias. Non obstante, a pesar disto, dende o Concello de Sanxenxo, desde este grupo municipal, sempre se abogou por ter un servicio de emerxencias neste municipio, porque sabemos da importancia de ter un servicio de emerxencias nun municipio das características do Concello de Sanxenxo. Pero que, miren, ademais, desde que cando o Partido Popular entrou a gobernar en Sanxenxo, aquí existía un equipo de protección civil, saben todos vostedes, e foi o Partido Popular quen creou o servicio de emerxencias, chegando a ter os 17 traballadores no equipo de emerxencias, cando no seu momento, cando o Partido Popular entrou neste Concello, había 2 persoas en protección civil. Dito isto, en referencia ás condicións que teñen os empleados ou os traballadores ou a xente do servicio de emerxencias, vostedes saben que teñen unhas condicións moi beneficiosas, das cales non queremos decir que non sean correctas, pero sí é certo que teñen unhas condicións moi beneficiosas. Por exemplo, poñemos o exemplo do día 24 e día 31, que teñen unha contraprestación económica moi superior incluso ao que pode ter un MIR, o que pode ter un médico. En canto ao tema de que o servicio estaba pechado ou non estaba pechado, miren, 11 días do ano 24, certo é, hubo un traballador no servicio de emerxencias, fronte a 52 días que hubo 3 traballadores e fronte a 26 días que hubo hasta 4 traballadores no servicio de emerxencias. Isto quere dicir que cando hai un traballador no servicio de emerxencias, efectivamente, o traballador decide se debido á emerxencia se desplaza ou non se desplaza, porque, como ben saben, temos o Parque Comarcal e, como ben saben, tamén temos o servicio do 112. Entonces, esas chamadas sí que se están contestando as chamadas de emerxencia no servicio. Non é certo que non se estén contestando as chamadas do servicio desde o servicio de Sanxenxo. Dito isto, vostedes saben tamén que o día 31, hubo unha pirotecnia contratada no Concello de Sanxenxo que efectivamente estuvo obligada a presentar un plan de emerxencia e ese servicio de emerxencia non o contratou o Concello de Sanxenxo. Polo tanto, non está ben que fagamos aseveracións ou que incluso poñamos adxetivos que non se corresponden ou que incluso poden rozar, non vou dicir a palabra, pero creo que deberían primeiro ter o coñecemento de como foi e despois facer as afirmacións que acaban de facer neste momento neste salón de plenos. A pirotecnia foi contratada e a pirotecnia foi a que se encargou absolutamente todo, incluso do servicio de limpieza. A pirotecnia era pirotecnia Vimianzo, e se queren poden Vivierzo, perdón, e se queren poden ver a documentación dese contrato para saber efectivamente como foron as condicións dese contrato, desa pirotecnia. O parque e o centro de emerxencias de Sanxenxo non pechou, como si pechan outros parques de emerxencia cando hai moitas persoas de baixa. Vostedes saben que durante este exercicio incluso chegaron a estar conxuntamente hasta 6 persoas de baixa. Non o digo eu, hai exemplos que poden vostedes velos na prensa porque son coñecidos, como foi o caso do exemplo do Parque de Vila García, o exemplo do Parque do Morrazo ou o exemplo do Parque de Ribadumia. Este Concello, este grupo sempre apostou por ter un servicio de emerxencia. A única discrepancia que podía existir cos traballadores do servicio de emerxencia, verdad que hubo un contencioso co servicio de emerxencias, no cal sabemos todas cal foi o resultado dese contencioso, pero si ben é certo que este servicio sempre estuvo aberto e sempre estuvo disponible. Certo é que hubo esos días que hubo solamente unha persoa e que non se desplazou, que non se podía desplazar dependendo da gravedade da emerxencia, pero esas emerxencias sempre estuveron cubertas polo 112. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, bueno, di a señora Deza que, efectivamente,
como mínimo había unha, non sendo esos 2 días que se pechou o servicio, como mínimo había un operario contestando as chamadas. Entendo que a interpretación que fan do acordo GES deste convenio é que o único que obriga ao Concello é a ter unha persona que contesta as chamadas, non que atenda as emerxencias. O sea, é dicir, que con ter unha persona contestando é abondo. E despois di que este servicio do plan de emerxencia para o evento pirotécnico do día 31 di que foi contratado pola empresa pirotécnica, entonces que o Concello non ten ningunha responsabilidade nela, pero aquí neste plan de emerxencia están asignaturas de don Xoán Manuel Pérez Chaves, o responsable de emerxencias de Sanxenxo, e incluso a de Telmo Martín, e supoño que verían, porque na páxina anterior está o mapa de onde se deben situar os operarios do GES de Sanxenxo. Asignaron vostedes un plan de emerxencia no que sabían que eso non se iba a poder cumplir, que os operarios do GES de Sanxenxo non iban a estar neste plan de emerxencia, porque sí, o quen contratou, vostedes din que quen contratou o servicio de emerxencia pois foi a empresa pirotécnica, pero vos asignáchedes este documento, este plan de emerxencia, sabendo que os operarios do GES non iban a estar aí. O sea, que este plan non se iba a poder cumplir. Que non pechou, para os veciños e as veciñas que haya un operario aí que non pode desplazarse, o mellor para vos é que non pechou, porque había unha persona, entón a porta estaba aberta na base dos bombeiros, pero se ese bombeiro non pode sair a atender un incendio ou unha emerxencia, que a seguridade dunha persoa, dun veciño ou unha veciña que en Sanxenxo quede supeditada a que veñan de Ribadumia ou a que veñan de Vilagarcía, que tardan como mínimo 40 minutos en chegar, para min, como veciño, ese servicio de Sanxenxo está pechado, porque non se desplaza a atender a emerxencia. Eu o que espero, xa lle dixen antes, eu vou a votar a favor deste acordo, creo que é un acordo moi beneficioso para o Concello. Eu simplemente lles pido que este incremento que se deu no 2024, o 2023 ou 2024, se faga realidade non só en cartos, sino en apoio ao servicio, e que se manteña aberto todos os días, porque os veciños e as veciñas necesitámolo, aberto, aí. E, sobre todo, no verán, cando a poboación, sabémolo todos, a poboación de Poio, Meaño, Sanxenxo e o Grove multiplícase. E aí é necesario ter un servicio que este ben equipado. Nos o único que pedimos é que este incremento, no que se duplica o presuposto recibido, teña a súa consecuencia en persoal e en equipamento. Grazas. Moitas gracias, señor Eiro. Señor Otero. Sí, vamos a ver. Indudablemente, quen é o promotor? O Concello. Por lo tanto, é o responsable de que se ejecute ben, ten que velar porque se ejecute ben o plan de seguridade. Porque se hai un accidente, o responsable final vai a ser o Concello. Pero insistimos, nós queremos que ese diñeiro, que un incremento moi sustancial, que se dedique a mellorar o servicio. E mellorar o servicio pasa por ter persoal para poder estar aberto os 365 días ao ano con personal adecuado para que se presten os servicios. Nós non pedimos máis que eso. E que se senten, falen cos traballadores, que nos deixemos de andar con cousas na xusticia, porque parece que este Concello só lle gusta ter xuicios. E despois, claro, despois hai que subir o IVA para poder pagar todo o costo de... Perdón, o IVA non, perdón, o IBI. O IBI, que quede ben claro, o IBI, para poder pagar os costos que ocasionan todos estes xuicios. Así que, por favor, deixémonos xa de pleitos, de tonterías, e utilicemos este incremento de diñeiro en mellorar o servicio de emerxencias. Xa que o temos, pois, que non é obligatorio para concellos menos de 20.000 habitantes, vale, pero si o temos. Por lo tanto, como o temos, vai haber medios económicos, pois que esos medios económicos que se vexan reflexados aí, en tanto en personal, sobre todo, como nos medios técnicos de materiales que sean necesarios. Indudablemente, o noso voto vai a ser a favor, que non o dixen antes, pero o noso voto vai a ser a favor, pero insistimos, a ver se, por favor, chegamos a acordos e ese diñeiro o empleamos ben. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Algo máis, señora Deza?
vostedes saben o que é un plan de emerxencia? Pregunto. Plan de emerxencia é un plan que se fai en todos os actos públicos, o que se fai en todos os actos públicos, conciertos, neste caso un acto de pirotecnia, o que se trata de cubrir as emerxencias que se poida derivar dentro dese acto público ou do que se estea a celebrar nese momento. Entonces, eu o que digo é que ese acto, ese plan de emerxencia foi cuberto por un servicio que contratou directamente a pirotecnia. Polo tanto, cumpleuse co plan de emerxencia, que non sei que están dando voltas torticeramente o tema do plan de emerxencia, porque parece que vostedes dicen que non se cubriron as emerxencias. As emerxencias estuveron cubertas. Por quen? Por un servicio contratado pola pirotecnia. É do que se trata un plan de emerxencia, porque en moitos plans de emerxencia que se fan, en moitas actuacións, en moitos actos públicos, non están cubertos nin polos servicios municipais de emerxencia, nin polos grupos de emerxencia supramunicipal, nin polos bombeiros que hayan no sitio onde se celebren eses actos públicos ou eses actos, eses concertos ou celebracións ou o que sean. Entonces, non entendo porque de forma torticera lle están dando volta constantemente o tema do plan de emerxencia. E despois, volvo a repetir, o 83% dos días do ano estuveron cubertos o servicio por 3 traballadores ou máis. Que hubo días que solamente hubo un traballador? Efectivamente. Eso quere dicir que non estuveran cubertas as emerxencias? Mentira. Estuveron cubertas as emerxencias polo Parque Comarcal e polo 112. Entonces, non veñan aquí de forma torticera a dicir cousas que non son certas, porque o único que fan é demagoxia e o único que fan é facer alertas que non se verifican coa realidade. Entonces, volvo a repetir, se este concello ou este grupo non quixera apostar polas emerxencias, pecharía o servicio de punto pelota ao igual que fixeron outros municipios, por certo, non gobernados polo Partido Popular. Entonces, deixen de facer demagoxia pura e dura, porque, mire, eu creo que Vilagarcía non está gobernada polo Partido Popular, creo. Entonces, mire, vostedes digan o que queiran, pero se o Concello non apostara polas emerxencias de verdade, se non apostara polas emerxencias de verdade, non faría este tipo de convenios, non apostaría porque as emerxencias estuveran cobertas por un servicio propio municipal e directamente se derivaría o Parque Comarcal o 112. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Pasamos a votación, entonces. A ver. Bueno, vostede di que están cobertas polo 112, o de 112 só é unha centralita que recibe mensaxes de emerxencia e os deriva aos centros. Deso, nada, Sí. por favor. A ver, o 112... Bueno, non é unha centralita solo. Pois o 112. En serio? Sí. Por favor. Bueno, despois... A ver, non hai obligación de ter este servicio aquí? No, pero nos estamos firmando un acordo no que recibimos todos estes cartos para ter o servicio, para pagalo. Non se prepara nada, válgame Dios. Eu son responsable das cousas que digo, non do que vostede entenda. Eu non estou dicindo que o 112 non sirva para nada, pero cando o 112 recibe unha emerxencia, unha chamada de emerxencia, deriva a ambulancias, a policía e a bombeiros. Non teñen bombeiros propios. Cando o 112 recibe unha chamada, deriva a chamada de emerxencias, deriva os a Sanxenxo, deriva a Ribadumia, a Vilagarcía. Se non estiveramos agora en Vilagarcía, estaríamos criticando ese peche e ese falta de servicio, pero estamos en Sanxenxo. En Sanxenxo, este servicio, como vostede di, foi ofrecido, foi coberto o 83% dos días. O 83%. María, por favor, deixe. Vale, pero se o dixo vostede. No, eu dixo que o 83% dos días está coberto por 3 traballadores ou máis, pero que está coberto todos os días, porque aínda que haya un traballador, a emerxencia trátase. Escoítase na chamada. Cuestión María, diferente que sea derivada o Parque Comarcal ou que se chama o 112. María, non? Vale. Xa está, listo. Pero é que, vamos a ver. É que eu creo que, a ver, como se lle ocorre a usted decir de que a Xunta, que o 112 non ten cartal? Oiga, pero mire, excepto as grandes ciudades, que non sei como financian, todos os demais de concellos de Galicia reciben moitos millóns de euros da Xunta de Galicia para bombeiros. Nós mesmo acabamos, vamos a probar ahora mismo. Como que non teñen bombeiros en Galicia a Xunta de Galicia? En todos os concellos ten bombeiros, poñen os cartos, eles é a Deputación. Eso non ten sentido. Pero
que lle pasou aquí? Pero María Leza non quixi, pero digo eu. Mire, o tema de emerxencias, ustedes, que non aproveitar políticamente, tal, non funcionan ningunhas emerxencias como funcionan as de Sanxenxo. O que me choca a min a atención, e témolo por unha sentencia, é que todos os sindicatos están reclamando que non se traballen 24 horas, que é moito para unha persona en certos traballos, e eles aquí quixeron luchar polas 24 horas. Pois teñen 24 horas, pero nos demais sitios non queren traballar 24 horas os bombeiros, nin os médicos, tan siquiera porque non habe para a salud desos traballadores. Pero claro, teño que dicir unha cosa que non dixo por respecto a señor, digo eu, sabe canto traballa un personal de emerxencia de San Xoano, cantos días traballa? Usted sabe canto traballa? 67 días. 67 días. Sabe canto querían cobrar por facer a noite do 31 que está firmado, que firmaron que era no convenio? 600 e pico de euros cada un. Vale? De acordo? Eu reconozco que tuvemos un error, é verdad, que no contrato, no couso que se firmou, non, pero ten razón, usted da caña que ten razón. Pero cando miramos o tema do contrato que estaba metido aquí, o repasamos aquí, dixemos, isto está mal, e fomos o concelleiro de Seguridade Ciudadana, a concelleira de Cultura, é o mesmo co dono da pirotecnia, ali ao sitio, e sabe por que estamos moi tranquilos? Porque como fixamos algo mal co contrato que pasámoslo por alto, seguramente porque, oye, firmas tal, e dixe, é un tema como se fai cargo a empresa, e o importante foi a realidade. E a realidade é que a empresa fixose cadro todo e saleu perfectamente. Exactamente, fíxose todo perfectamente. Hai que ir á realidade das cousas. Que hai que corrixir o tema que debía poñer tamén. Corre por conta do tal. Sí, pois é un erro. A conta dese erro non veñan tal. Todos os concellos, explicou unha señora Deza, cando teñen menos de 2 ou non sei que, cerran o parque. E nós decidimos, que non é como dice usted, e logo firman un convenio solamente teñen obligación de ter un solo ali co teléfono. No, o que te obligan é que nunca debe de quedar o servicio sin teléfono. Vale, por o tema de que pode haber un día un tema de fuerza maior importante. Entonces, o que temos como Concello de Sanxenxo, o único concello da comarca, xunto con Vila García, que ten a policía 24 horas, nós consultamos que o día que non haixa ningún traballador, se o servicio funciona igual que o TF, é válido, pero somos o único concello xunto con Vila García. Os demais concellos cerran, todos non teñen policía local pola noite. Entón, non me diga eso, estamos traballando, e ustedes o saben, sábeno perfectamente, porque a anterior a portavoz do BNG estaba no Consello de Ínsula, estamos traballando nun proxecto que xa está feito nun novo edificio de emerxencias de Sanxenxo. Vamos estarnos en contra, somos pioneiros. Outra cousa distinta é que, oye, pois pasa todo o que está pasando, pero estamos moi contentos como funciona o servicio e damos mellor servicio que nadie. E explicou moi ben a señora Deza. O 83% do ano pasado tuvo coberto con 3 traballadores. O que non entendo eu é, María, como nós tendo 17 traballadores no servicio de emerxencias, non dá para ter os 3 traballadores durante os 365 días do ano, cando en Ribadumia, que é un parque oficial de bombeiros que fixeron a súa oposición, son bombeiros, entón son de emerxencias. Bombeiros son os de Ribadumia, vale? E resulta que ali con 17 cubren os 3 personas en cada turno os 365 días do ano. Como é que aquí non dá? Porque a mí foi como me plantearon cando foi todos os líos, que non daba, nós ignorantes ao mellor do tema. Pero Ribadumia ten un parque oficial de bombeiros, de verdad, para toda a comarca, pagado pola Xunta de Galicia, pola Deputación de Pontevedra, onde ten en nómina 17 traballadores. E nós temos un orden aquí, que lle pode dicir a concelleira de persoal, que cando hai un problema dunha baixa de larga duración, cubrímola cunha bolsa de traballadores, pero non cando colle unha baixa porque lle dá gana. Se quer, digo lle máis. O outro día puxo a firma para contratar 2 traballadores, porque había 2 baixas de larga duración. E un dos traballadores, cando se enterou, colleu a 2 de alta. Non teño que dicir todo, xa está ben. É para que vexa como manejan o tema. Nós fixémoslo ben, para que ustedes se enteren. E o traballador que deu a danse de alta entre eles, lle parece normal. Vale? Pois eso está aí, entende? Entonces, creo que do tema de emerxencia non debemos facer política porque págase con cartos do Concello, afortunadamente, por todo o que pasou, cada vez menos pagamos, pero temos o servicio mellor, porque vaise mellorando as cousas, pero poñemos menos cartos, por eso fai este convenio. E foi gracias a Xoán Pérez, que foi a Xunta e digo, poñede os cartos como tal, ou entonces isto vamos a facer de outra maneira. Por eso nós ao principio dicíamos que íbamos a ter 12 traballadores para entrar nun GES, porque Sanxenxo, as cousas que fixeron mal foi o mal chamado GES. Sanxenxo non é un GES, non entende? GES son outros, vale? Metémoslle aquí tal, pero non é así, non é certo, porque entón ainda pagaríamos moito menos. É máis cousa que lle podíamos dicir, vale? Un comentario, podo hacer? Sí. Me alegro de todo isto de que al menos admita que hubo un error, o que pudo
haber pasado por alto un error, que si se dijese antes ya no llegábamos a esta situación de ahora. Bueno, En vale. vez de estar diciendo que mentimos, No, pero mire, que se o cumple, error, que se no, cumple. no, pero... Pues oye, pues hubo un error que a lo mejor pasamos por alto. No, pero, por favor. No, Pero si desde el principio... a ver, Xoan, pero vamos a ver. Amigo, a ver, pero non entremos vamos a ver. Eu cando digo error é que nós, cando vimos o tema, tiñamos que haber empezado para atrás e firmar un novo contrato para que entrese error. Pero o que fixemos foi outra cousa, ir á realidade, temos os que lle demos os correos, paso os correos electrónicos que tens co señores, xa está. Pero sabíamos que se lle mandamos a ustedes os correos electrónicos non lle van dar importancia, van vir co tema. E reconocémoslo, Le damos punto. importancia. Pero o problema non é ese, o problema é a realidade do tema. 20 minutos de esta charla Pero xa está, pero ten razón, seguramente ten razón usted, seguramente. Pero eu tamén me din a explicar isto, porque defendeu perfectamente, aportaba o noso tema, pero como ustedes anunciaron que van votar todos a favor e que vai ser por unanimidade, pois tamén me gusta dicir, oye, pues vamos a aclarar o tema porque van a votar a favor todos por unanimidade. Se non fora así, seguramente hoxe non diría nada no pleno, vale? Pero para que entendan que non estamos facendo a cousa aí para andar a machacar a nadie, ni tal. Entende? E seguramente algún de ustedes quedou extrañado cando eu dixen que traballan 60 días ao ano, de 365, vale? Entonces, vale, e xa está. E eso está demostrado, Vale, por eso mismo, por eso mismo. Bueno, vamos á votación. Quer dicir algo, María? Alguna cosa, algún máis? Veña, vamos á votación. A ver, eu non sei que pasou aquí con isto. Non, é que non sei. A ver, chámame aí a David, pero non sei que pasou aquí, onde? Sí, sí. Non sei, non me parece a pantalla. Non sei. Non sei, non toco aquí, non que... Aí está. Pasamos á votación, entonces? Que? Non vai? Pero eu diño a votar. E cantos puxos se son, eu creo que... A ver, dai outra vez. Eu diño aquí, No, pero hai que parar eso. No, mira, estás reseteando aquí, mira. Mira, está solo funcionando. Hasta ahora. A ver. Sí. A ver si vai. Está, ¿no? Vale, sí. Queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 3, que é posta en coñecemento das corporacións da resolución da alcaldía editada dende o 14 de novembro ao 31 de decembro. Non hai nada máis, non? Vale, e agora pasamos ás mocións, pero as mocións vamos a ver. A ver, hai dúas mocións do bloque, non? Sí. Do BNG. Dúas mocións que non entraron como temos pactado aquí dentro do plazo. No, o mesmo día. Entraron dentro do plazo? O mesmo día da convocatoria. Entraron dentro do plazo? Sí. Vamos, tanto. E as mocións entraron. Pero Las mociones entraron incluso yo creo que Pero antes de vamos que se a diera ver, la convocatoria. a ver, vamos a Antes ver. de la convocatoria. No, metemos las convocatorias. Pero eso hacen esas preguntas. Se está refiriendo a las preguntas de su... Bueno, vamos, cal é a primeira moción? A da Tamara. Bueno, por nada, veña, hai unha primeira moción do BNG referente ao tema da Florida. Ten a palabra a señora Castro. Dende hai máis de 50 anos, todas as semanas de luns a venres e de setembro a xuño, a Rúa Ricardo Santos énchese de familias, profesores e demais persoas que forman parte da comunidade educativa.
Actualmente, o medio de transporte máis utilizado polos pais para levar os rapaces ao colexio é o coche. Isto conleva que o número de automóviles aparcados na beira da rúa aumente e, polo tanto, o espazo reservado para o paso dos coches sexa insuficiente, tendo estes que invadir a senda peonil e facendo que os máis pequenos corran perigo, xa que o espazo para o tránsito das persoas volvese insuficiente. Por outra banda, moitos dos pais achegan nos queixas sobre o estado da rúa, palabra como a tercermundista utilízana para referirse á contorna. Remarcar que a pintura que delimita a senda peonil está prácticamente borrada en certos sitios, que existen obstáculos como a postes de formigón no medio do camiño, que obrigan a sair á estrada ou incluso impiden o paso a unha persoa con mobilidade reducida. O estado no que se atopa o asfalto é deplorable. Os días de chuvia hai unha tubaxe que desauga nesta senda para os peóns. A limpeza da rúa é deficiente, tendo en conta o uso que ten, con ervas polas beiras, papéis, envases e demais lixo que non fai falta nomear. A chegada ao edificio de educación infantil pon en risco a nenos e maiores, xa que os días de chuvia énchense de grava e que baixa do camiño, que ven de Miraflores. Este acceso de formigón non é seguro. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita que o Pleno da Corporación adopte os seguintes acordos. Instar o Goberno Municipal o asfaltado desta rúa, incluindo o devandito acceso ao edificio de educación infantil. Delimitar e volver pintar a senda peonil para que os máis pequenos non corran perigo subir cara ao pabillón ou edificio de educación infantil. Solucionar o tema do aparcadoiro falando cos propietarios das fincas lindeiras para a súa cesión. Canalizar as pluviais que arrastran a grava pola subida á educación infantil e as que desaugan na senda peonil. Buscar unha solución para o poste da luz que impide o paso pola propia senda. A urxencia é o perigo que corren as crianzas para chegar á educación infantil, baixar o pabillón e a entrada do cole. Señora Deza. A ver, votamos a urxencia, entonces. Queda aprobada por unanimidade a urxencia. Entón, agora teña que falar usted outra vez. Non, ten que falar outra vez. Teño que defender a moción. Defender a moción, e depois doi a palabra ao señor Otero, e depois a señora Deza. Vale? Defendo usted a... Aí xa está. Xa ten un micro aberto. Sí, Tamara, perdón. Nada, que é algo que se usa todos os días de setembro a xuño, que está en nunhas condicións deplorables e que non se pide moito. Moi ben. Moitas gracias, señor Otero. Bueno, nos, como se sabe, levamos denunciando xa hai moito tempo anos en prensa e aquí tamén algunha vez as condicións defectuosas de acceso a este colexio. É necesario tomar medidas. Evidentemente, non en ese colexio, en todos os colexios se forman atascos nas horas de entrada e saída dos nenos e nenas, o cual a mí me leva a facer unha reflexión, se non sería mellor fomentar ben o transporte escolar para que eu creo que eso sería moito máis interesante e non que levemos todos os nenos cos nosos coches. Pido a palabra outra vez, que tiño o micro. Pide a palabra outra vez. Aí está, perdón. Por outro lado, efectivamente, ali hai un problema grande porque subindo no sentido de circulación á esquerda, bueno, á dereita e a senda peonil, onde van os rapaces, coas nais, e claro, está inundado polos coches que teñen que aparcar ali para poder seguir circulando, porque ao lado, a marxen esquerda, hai ali unha cuneta que ten 50 centímetros algúns tramos, e claro, ali non se pode meter un coche ni moito menos. Sería bo, pois, canalizar eso, as aguas pluviales que baixan por ali,
como tuberías, igual que se fixo alá no Pedroño antes, aquilo que xa setembro do ano pasado, no do 23, nos solicitamos, que lle damos as gracias por haberlo feito. Entonces, pois sí, sería bo rechear aquilo e seguramente ganábamos un metro e podías aparcar os coches ali e eso non sería unha obra moi importante. Non estamos de acordo en falar cos veciños para que nos deixen aparcar nas fincas porque eso creo que procedería outra cousa, xa un tipo de urbanizacións, eso xa era facer expropiacións, eso é outro tema que... Entonces, pois, nada, dito isto, que sí, que hai que mellorar eso, e que o máis importante quizá sea tapar esa cuneta que hai ali para que os coches poidan aparcar, pero nos, en este caso, nos vamos a abster porque consideramos que non é unha moción moi atractiva de levar ao pleno. Podíase haber feito en preguntas e ruegos ou falando directamente con vostedes para que se fixera, posiblemente o fixéramos moito máis rápido. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Bueno, en primeiro lugar, o que habría que fomentar é que a xente non aparcare onde non pode aparcar. Non digo eu, vamos, porque transporte público hai, pero quería que vira usted cantos nenos van en transporte público, non o Colexio da Florida, a todos os colexios do Concello. Entonces, bueno, pero entón o que hai que fomentar é que os pais non pretendan aparcar na porta da porta. Eso que hai que fomentar, que porque os nenos anden un pouquiño non pasa nada. Eu fui usuaria do Colexio da Florida toda a miña vida, fui ao Colexio da Florida, iba andando desde a casa hasta o colexio e non pasou nunca nada. Entón, eu creo que o problema que temos hoxe en día é que sempre queremos aparcar todos na porta da porta. Bueno, dito isto, vostedes saben perfectamente que nos levamos moito tempo traballando no Colexio da Florida. Eu mesma levo moito tempo negociando con propietarios para intentar adquirir os terreos, todos os terreos que forman parte do equipamento da Florida pola parte de Miraflores. Si ben é certo que estamos intentando chegar a acordos de forma voluntaria, probablemente en algún caso non poderamos chegar a ese tipo de acordo voluntario e teñamos que ir ou ben a expropiación ou ben algunha permuta forzosa. Eu mesma tamén, xunto con Iago, tamén intentamos negociar coa outra parte, coa propietaria que ten a finca diante do pabellón da Florida para intentar ampliar esa zona, incluso para que nos permitise poder usar esa parcela como aparcamento para que puderan entrar directamente por aí pola zona do pabellón. Bueno, levamos tempo negociando tanto con ela como co outro veciño. Neste caso, a veciña ten unha parcela en solo rústico, co cual non podemos ir ninguna permuta forzosa, ninguna expropiación, porque é un solo rústico. No seu caso, teríamos que intentar comprarlle. Pero, bueno, si ben é certo que as aspiracións son bastante altas, tendo en conta que un solo rústico é máis complicado. É certo que a propietaria sí que nos dixo, tanto a min como a Iago, que estaría disposta a ceder a parte que está afectada por aliñacións. Xa temos un estudio tanto da obra que hai que facer, que sería o muro para retranquear facer a salida de recollida de pluviales, porque o tema de recollida de pluviales tamén ten un problema, que xusto cando chegas a esa zona está a finca da señora que peta directamente coa cuneta aberta que hai un pouquiño máis arriba. Non obstante, tamén estamos traballando no tema dos camiños escolares seguros, neste caso a Concelleira de Educación e o Concelleiro de Seguridade Cidadán, non solamente po Colexio da Florida, senón tamén por resto dos colexios do noso municipio. Bueno, neste caso teño que dicir que sempre veñen con demandas da Florida, pero o certo é que nós temos xa adiantado os traballos que hai que facer no Colexio Florida para intentar que se faga unha rehabilitación integral ou incluso un colexio novo. A nosa aspiración sería que se fixera un colexio novo na Florida, por iso estamos traballando desde fai moito tempo na adquisición dos terreos, porque non é algo sinxelo poder adquirir todos eses terreos. Incluso para poder facer unha permuta voluntaria tuvemos que facer un desenrolo noutra zona do municipio porque o propietario quería un terreo de un solar para intentar permutar, e todo isto son cuestións que levan moito tempo. Tamén levamos tempo traballando no tema do pabillón. Neste ano vainse invertir ali máis de 150.000 euros para a reparación
do pabillón a expensas do que se faga co colexio novo ou coa rehabilitación integral do colexio. Polo tanto, eu creo que a nós preocúpanos moito todos os entornos de todos os colexios, non só do Colexio da Florida. Creo que tamén os pais, temos que concienciarnos de que tamén temos que protexer os entornos do colexio. Somos nós mesmos os que levamos o coche hasta a porta e somos nós mesmos os que poñemos os coches encima das zonas cebreadas e, polo tanto, eu creo que neste caso, unha cuestión na que estamos a traballar e non procede, voulle pedir ao meu grupo votar en contra desta moción por todo o traballo que estamos facendo no entorno do Colexio da Florida, que despois tamén hai unha pregunta que presentan vostedes, polo tema da parcela de Miraflores, que cando queiran enseñolle todos os mails que teño cos propietarios, enseñolle todas as xestións que fixemos de valoración de fincas, valoración das fincas dos propietarios, valoracións de outras fincas municipais para poder chegar a acordos con eles, un anteproxecto do vial que comunica a Miraflores coa Rúa Poetas Galegos. O sea, levamos moito tempo traballando nesta contorna e, polo tanto, considero que non procede. Algo máis, señor Tercero? Primeiro, os coches aparcan á esquerda, non aparcan en riba da senda peonil. A senda peonil queda libre, pero no momento no que pasa o autobús non hai espazo para que vayan. Por exemplo, eu que vou camiñando moitas veces co meu fillo, non collemos el da miña man e eu ao seu lado. Temos que poñernos en fila india. Eso o primeiro. É unha cesión. Non sei se a señora quere. Non sei. Vale. Despois, o señor Fernando Otero. Isto é política municipal, que sempre di nos plenos que é política municipal, que é a política nacional, que non sei que. Isto é algo que hai que debatir aquí e que é algo que sí que debemos ter en conta. Por suposto que o resto dos coles terán as súas deficiencias. Eu transmito o que me din os pais. Se dos outros coles non me veñen dicir, evidentemente, todo non o podo abarcar. Pero a subida, por exemplo, que pido, que non é tanto, que botar asfalto nesa subida, non estou pedindo a reforma do colexio, estou pedindo seguridade nos accesos. Que poñan, inda que sexa un codo, nese desaugue que verte na senda peonil, que os días de chuvia é imposible pasar por ali. Tes que invadir a estrada. Se vostedes non o ven como para facelo, pois nada máis que dicir. Moi ben, moitas gracias. Sí, señora Deza, sí. Estou dicindo que si o vemos para facelo porque o estamos facendo. Estou dicindo que eles están traballando nos camiños escolares seguros e que efectivamente se vai a facer o camiño escolar seguro non solamente do Colexio da Florida, que se vai facer. É o que eu estou dicindo, que nós estamos traballando a contorna, non só na contorna do Colexio da Florida, senón no propio Colexio da Florida, no pabillón e no Colexio da Florida, na rehabilitación do Colexio da Florida, e non só no frente que estamos a falar, onde a señora permite a cesión, senón incluso polo outro lado para adquirir todos os terreos que forman parte do equipamento, para efectivamente xa ter todo o equipamento para poder materializar ese colexio novo ou esa rehabilitación integral. Respecto ao tema da cesión, solamente quería apuntar unha cousa que se me olvidou anteriormente, que era, cando nos facemos unha cesión con alguén e alguén fan esa cesión voluntaria, o que a contraprestación que nos pide esa persoa ou ese propietario ten que ir a par do valor do que está cedendo, que normalmente é o problema. Cal é o problema? Que as aspiracións do que queren facer son superiores ao valor do terreo que están cedendo. E, polo tanto, aí onde temos o escollo, porque pedimos un presuposto para facer un muro, pedimos o presuposto para facer a canalización, para facer a urbanización, xa o temos, e iso está por encima do que esta señora non está cedendo. Entón, a administración non pode facer unha contraprestación superior ao valor do que están cedendo. Entón, estamos intentando que conflúan as dúas contraprestacións para poder materializarlo. Cando eso resulte, chegando a un acordo, pois, non sei se na altura do muro ou na resolución de como sea o muro, estamos aí, ver se podemos chegar a unha contraprestación, porque ela sí que está disposta. Pero claro, ahora ten un muro de bloques que está moi deteriorado, e despois a xente pídeche outras cousas que son superiores ao valor do solo, e o Concello non pode
non pode por lei, non é porque non poida, porque non queramos, é por lei, vale? Nada máis. Gracias. Quero dicir algo máis? Fernando, claro. Non sei se quere Fernando. A ver, primeiro o Fernández xa cerra, veña, a ver. Señor Otero. Sí, non simplemente por alusións, nos sinceramente facemos política municipal e, de feito, xa digo que o noso partido xa leva anos pedindo melloras neso. Estamos de acordo con que hai que de alguna forma, sea como sea, o colexio novo que sea, e de feito sabemos que o Concello está traballando neso, e por eso estamos de acordo, e pedimos que, bueno, que se remedie de alguna forma, pois que se faga un parche ahora, sin gastar moito, pero para poder solucionar en parte, pero que tamén queremos que os pais se convenzan, se conciencien de que teñen que usar o transporte escolar, nada máis, facemos política municipal, por suposto. Moitas gracias, señor Otero. Señora Otero. Nada, solamente dicir que o transporte municipal evidentemente non chega a todas as casas, o transporte escolar, perdón, e nada, ted en conta eso, a subida a preescolar, porque aquelo é unha mina, vale? Moi ben, procedemos. Pasamos á votación entonces da moción de Benega, vale? Ben, queda rechazada con 9 votos en contra e 7 sí, 7 a favor. Pasamos á seguinte moción, que é tamén do BNG. O señor Leiro ten a palabra. Sí, esta é unha moción e rexeita do novo proxecto de reapertura da explotación mineira de cobre San Rafael nos concellos do Touro e o Pino. O pasado 22 de novembro saiu novamente a exposición pública o proxecto de reapertura da explotación da mina para a extracción de cobre nos concellos do Touro e o Pino, presentado pola empresa Cobre San Rafael. Examinados os documentos presentados pola empresa peticionaria, o proxecto de explotación, o plan de restauración, o estudo de impacto ambiental, concluíuse que o proxecto mineiro é esencialmente o mesmo que presentaron en agosto de 2017, cando xa se presentara un que foi rexeitado. A extensión afectada é de 812,21 hectáreas, incluso superior ás 886 que se presentaran no ano 2017, debido a que inclúe un antigo depósito de estériles. A forma de extracción é a mesma, idéntica, con minería a cero aberto, co mesmo método de separación do cobre, nas mesmas cortas que no proxecto de 2017, mesma cantidade de material a remover, 267 millóns de toneladas, e material de cobre a extraer, 102,7 millóns de toneladas durante os mesmos anos, 14 anos, con mesmo ritmo de producción e as mesmas toneladas de cobre, 420.000 toneladas de metal. Neste novo proxecto tampouco cambia a cantidade e xestión dos refugallos xerados. Construirán un depósito de estériles de Arinteiro, a mesma construcción, o mesmo tamaño, a mesma cantidade de estériles, e do recheo das cortas de Arinteiro e Vieiro, así como as entulleiras de materiais PAG e NAG. É dicir, todas as afeccións denunciadas no seu momento cando se presentou o anterior proxecto en 2017 mantéñense neste. Os impactos ambientais que fan imposible a compatibilización da actividade co mínimo respecto medioambiental, eliminación de mananciais de captación de auga para consumo doméstico, afectación ás augas subterráneas e superficiais, aos ríos e ao propio Ulla, construcción dun enorme depósito de residuos altamente contaminante fronte ao núcleo de Arinteiro, impacto paisaxístico con entulleiras e unha altitude moi superior á actual do terreo, etc. Os impactos económicos. Unha actividade mineira desta envergadura elimina explotacións gandeiras ao desaparecerlle a súa base territorial, reduce a produción hortícola e fructícola, é un freno a moitos proxectos de investimento que se están levando a cabo no sector agrogandeiro e é unha hipoteca para calquera desenvolvemento das actividades de transformación relacionadas con este sector. A minería prevista non vai crear ningún tecido productivo na zona, tan só unha pequena xeración de postos de traballo temporais e de baixa cualificación que en absoluto compensan nin de lonxe todo o dano que, ese sí, será para sempre.
É un tipo de minería propia do século XIX, consistente en extraer un recurso e exportalo de forma bruta sen ningunha transformación que xere maior valor engadido aquí na comarca. En definitiva, estamos ante exactamente o mesmo proxecto que se rexeitou no 2017, somente con uns retoques cosméticos, como un parque solar fotovoltaico que en nada vai a cambiar o modelo da minería. O proxecto do ano 2017 xa foi obxecto de estudio de impacto ambiental e xa foi rexeitado por ter unha declaración de impacto ambiental negativa en febreiro de 2020, debido á afección que causaría esta actividade mineira sobre os cursos fluvais e as augas subterráneas, así como a inexistencia de medidas que garantan que en determinadas situacións de risco non se produciría unha afección aos valores naturais na zona de especial conservación do sistema fluvial Ulla-Deza. Todas estas afeccións mantéñense exactamente igual no presente proxecto, polo que consideramos unha fraude volver a tramitar un proxecto que é idéntico ao que tivo unha declaración de impacto ambiental desfavorable e xa foi denegado por resolucións da Consellería de Economía, Empresa e Innovación o 24 de febreiro de 2021 por ter unha declaración de impacto ambiental negativa. Por todo o exposto, solicítase ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Pleno do Concello de Sanxenxo manifesta a súa oposición ao proxecto de apertura da explotación mineira, tanto polas súas graves afeccións ambientais como pola hipoteca que suporía no desenvolvemento económico do Concello. O Concello solicitará ao órgano ambiental a inadmisión da solicitude do promotor en base ao que se recolle no artigo 39 da Lei 21/2013 de avaliación de impacto ambiental que di no seu punto 4 o seguinte: no prazo de 20 días hábiles desde a recepción da solicitude de inicio da avaliación do impacto ambiental ordinario, o órgano ambiental poderá resolver a súa inadmisión por algunha dos seguintes razóns: se xa admitise ou se xa dictase unha declaración de impacto ambiental desfavorable nun proxecto sustancialmente análogo ao presentado. Moitas gracias, señor Leiro. Defenda ahora a ausencia. A ausencia deféndese porque este proxecto non só vai a afectar a pluviais da zona na que se vai a facer a mina, sino que vai a botar toneladas de partículas de menos de 10 e 2,5 micras que afectan a saúde en centos de kilómetros a redonda, afectándonos non só o litoral da Ría da Arousa aquí no Concello, sino tamén a saúde do aire, a saudable do aire que respiramos aquí no Concello. Moi ben, moitas gracias. Votamos, perdón, por favor, vamos a votar a urxencia, vale, da moción. Queda aprobada por unanimidade. Defenda ahora a moción, señor Leiro. Ben, como dicía, a parte de os custes medioambientais, as consecuencias que a instalación desta mina tería, como xa se examinou pola Xunta no 2017 e se denegou no 2020, aparte de todas estas consecuencias que terían nas augas nos ríos da zona, esta mina a ceo aberto emitiría unhas partículas, chamase PM10 ou PM2,5 polo tamaño que tende en micras, que, según asegura a Organización Mundial da Saúde, este tipo de contaminación constitúe a ameaza ambiental máis perigosa para a saúde humana cunha morbilidade comparable ao do tabaquismo. E isto é o que se quere, o que vai a emitir son 100 toneladas ao ano de partículas de PM2,5, que son as máis perigosas, xa que ao respiralas entran no epitelio dos pulmóns, son capaces de causar moitas enfermedades, cancros, e isto é o que se vai a emitir, isto é o que figura no proxecto da empresa peticionaria, emisión de ata 250 toneladas ao ano, sendo en 6 das 7 superiores ás emitidas pola factoría Altri, por exemplo, que está proxectada en Palas de Reis. En definitiva, é unha minería moi dañina
como dicimos na moción, é propia do século XIX, non vai a deixar os costes medioambientais, non van a deixar unha compensación para a contorna, unha compensación económica que cubra este custe medioambiental que queda aí para toda a vida. Señor Otero. Ben, non cabe duda que nós somos un partido ecologista e que miramos por medio ambiente. Tamén sabemos que en estes... Bueno, esta mina xa foi rechazada o primeiro proxecto de reapertura e agora está en exposición pública un proxecto que creo, se non teño mala información, que caduca, o sea, pecha o tempo de exposición o 31 de xaneiro. O próximo 31 de xaneiro. Ben, nós estamos indudablemente en contra de todo isto, pero, seguindo a nosa política, consideramos que este non é o foro adecuado para tratar estos. Está o Parlamento galego, está o Parlamento nacional, está a Unión Europea, e nós non temos, creo que, querer perder un pouquiño o tempo con isto. Por lo tanto, aquí nos vamos a estar, e sí, ahora sí que nos estamos, que antes me equivoqueime. Simplemente dicir que vou a propoñer ao meu grupo que vote en contra desta moción. Entendo que se pasa a evaluación ambiental, pouco ou nada deberíamos de dicir aquí no Concello de Sanxenxo, así que... Moitas gracias, señora Deza. Algo máis, señor Leiro? Nada máis. Pasamos á votación, entonces. Vamos a ver. Cuidado, Fernando. Pero pode rectificar. Bueno, non pasa nada. Non pasa nada, que si tenemos a bandera portuguesa aí, non pasa nada. Bueno. Queda... Dentro de los 10 segundos lo puedes cambiar. Sí, non pasa nada. Vamos a ver. Entonces terminó, entonces queda rechazada con 11 noes, 3 sís e 2 abstenciones. Ahora temos mayoría absoluta con Anque. Bueno, esto... Entonces non hai ninguna moción máis. E agora hai unha cuestión, vamos a ver. A ver, vamos a... ¿Qué? Nada, non? Nada. Vamos a ver. A ver se o explico outra vez, porque meteu un escrito Partido Socialista e a mí non me gusta andar. Vamos a ver. O que quedamos é que as mocións e as preguntas teñen que entrar por escrito antes de que se convoque o pleno, para que veña todo. Vale. Eu, en algunhas ocasións, había unha pregunta que era unha cousa moi sencilla e aproveitei para non andar facendo despois traballar aquí os traballadores, contestala desde aquí a viva voz, como estamos ahora aquí no pleno, vale? Claro, entonces, eu non me gusta romper ese acordo que tiñamos, o acordo, bueno, sí, son normas do pleno, vamos a ver. Entonces, como meteu o Partido Socialista este escrito, pois teño a dúda, sinceramente, se contestar as preguntas ou non. Se o Partido Socialista di que retira isto, eu contesto as preguntas. Se o Partido Socialista mantén o escrito, eu non contesto as preguntas, contestase por escrito. Non, entón, o sinto moito. Si, A ver, neste Concello, bueno, para informarlles a todos, non existe un regulamento, entonces o que rige é o ROZ, bueno, apelo aí ao secretario para que faga cumplir se un texto, se unha pregunta, de feito eu podería facer a pregunta aquí agora, se mandala por escrito de viva voz, vostede non tería a obligación de contestala no momento, senón nos dous, o sea, no seguinte pleno ordinario, pero tería a obligación de contestala. Ou antes, por escrito, antes. E se a introduzco antes por escrito, sí que... Non, eu podo contestar mañán por escrito, non teño que esperar ao pleno, eu podo mandar os días. Sí, por suposto. Pero que quería dicir? O que quero dicir é que o ROZ indica que se eu meto as preguntas por escrito antes do pleno, vostede ten obligación de contestalas. Pero non son metidas antes do pleno. Como que non son metidas antes do pleno? Claro, Lo mate... antes do pleno. El artículo 97.7 dice las preguntas formuladas por escrito con 24 horas de antelación serán contestadas ordinariamente en la sesión o por causas debidamente motivadas en la siguiente. Vamos a ver. Cando entraron a vosas preguntas? Entraron antes do pleno? 12 horas. 16 de enero, 12 horas. 22.56. Pois entraron onte domingo, non? Sí, non, 24 horas non. Pero se vos conteste... Pero que non...
Política, entendes cando non tiranche, centranche o balón que non entendes. Unha cousa é que non teña a obriga de contestarme agora e outra cousa é que non me deixe ler as preguntas. Que me dá igual, me lea a pregunta e contesto ahora e xa está, mira, non quero partidos de ponse cabreado, venga, fora, non hai preguntas. No, se ides a facer, a ver, se ides a facer ahora aquí un debate, bueno, a ver, vamos a ver. Pero vamos, non empecemos con tema. Fran, contesta por escrito, olvídate. Vale. Contesta. Hasta o mínimo partido do bloque quere que contestemos por escrito. Contesta por escrito. Creo que non é cuestión de... Vale. Bueno, entonces, podo levantar a sesión, non, señor secretario? Por nada, por non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.